Un axente da Garda Civil fora de servizo atopou o cadáver de Salvador Otero pouco antes das 12:30 desta mañá. O xefe do posto da Garda Civil do Grove estaba a dar un paseo co seu can por esta praia de areas en Sanxenxo cando localizou a vítima. O corpo apareceu nunha zona de rochas de difícil acceso. A Garda Civil dirixiu o operativo desta mañá. Varios axentes deste corpo interviñeron no dispositivo que rematou contra as 2 da tarde tras o levantamento do cadáver. Salvador Otero Somoza tiña 63 anos e era veciño de Mourente. Levaba desaparecido dende o pasado domingo. Fora visto pola súa familia por última vez no xardín da súa casa ao mediodía. Horas máis tarde, contra 7:30, tamén dese mesmo domingo, 3 surfistas contactaron co 112 para alertar da presenza dun posible corpo aquí, na praia de Canelas, tamén en Sanxenxo. Segundo indicaban, estaba boiando na auga boca abaixo. Desde ese intre, puxose en marcha un amplo dispositivo de busca coordinado por Salvamento Marítimo que se prolongou ata esta mañá. Nese operativo participaron varias embarcacións de Salvamento Marítimo e da Garda Civil. Por terra interviñeron nestas 2 xornadas diversos efectivos da Garda Civil, do Servizo de Emerxencias de Sanxenxo e da Policía Local. A Garda Civil fíxose cargo das investigacións para tentar esclarecer as circunstancias nas que se produciu a morte deste veciño pontevedrés.